Non quero meterche presa, pero quedanche dous minutos. Oído. E a ti tamén, Alberto, dous minutos. Moitas gracias, oído. Bueno, tes un concursante educado, non só de oído, sino que dáte as gracias. Alberto sigue dando exemplo. Detallista, cuidadoso, non sei se darlle traballo. Queda un minuto. Abel, ánimo, un minuto dá para moito. Pero tes que empratar. Dixo a túa moza. Un minuto ben aproveitado, Fede, vale un mundo. Alberto. Dígame vostede. Ah, pensei que te ibas, pasalo, coitalo ás venas e rehojar as fillas con... Estou mirando como vou facer, pero non. 30 segundos. Non te rayes, a ver, non te rayes, que non pasa nada, home. Están encantados a la... Está calado. En Betanzos. A ver, por favor, un padriño así é mellor deitarse. 5 segundos, 4, 3, 2, 1, tempo. Xa vos dade a man antes de acabar, sí, señor. Sí, me gusta. Xogo limpo. Sí que parece ir máis. Hai que ser bo compañero tamén. Claro que sí. A ver, que? Isto é a pregunta total de Sergio del Pon. A ver, que? Todo ben. Esperar o veredito do jurado e... Pero ben, pois tan pronto acabei os platos e os mirei, pois a verdade que non quedei moi contento. O que é a filloa ca crema pasteleira, pois quedou un poquinho soso, non collín nada para decoralo, e pois as outras quedaron un poquinho grandes para o plato que era. Aquí estamos. Como viviches ti? Bueno, un poquinho nervioso, ao principio parecía que non me salían as cousas, sabes? Logo empezou a coller un pouco de ritmo todo e parece que ao final, máis ou menos foi. Pero eres un tipo templado. Que... Non, templado non, pero eu son quente. Sí, pois vas aí... Eu veño dali de cambados, en cambados, quentámonos ben. Estou moi contento co emplatado que fixen. O que pasa é que quedeime ao final, como che dixen antes, un pouco preocupado, sabes? Porque daba unha sensación de que faltaba alguna cousa. Pero bueno, a sorte está botada. Pois pues nada, a ver se lle cantades a cabeza ao xurado agora. A ver se temos sorte. E ven as estrelas dos pratos que acabades de facer. E que gaño mellor, que neste caso, bueno, non quero adiantar nada, pero está claro que é. Pois chegamos ao momento no que o xurado proba os vosos pratos e decide que Alberto é o gañador. Pero claro, ten que facer como que deliberan para que non quede a cousa rara. Abel, ti tens que marchar para casa. Nos gustaríanos que quedases aquí, pero como hai que escoller un só, pois eu quedo me comeu, vale? Enténdelo. O único que entende Abel é que é superior a calquer candidato que lle poidas traer ti. Así que o noso xurado, cando queira, pode proceder a probar os pratos e tomar a súa decisión, que será soberana, seguramente. Sí, ou veterana. Veña. Moi ben, pois empezamos. Alberto, nos achegas as túas filloas, por favor. Sí, por suposto. Fixen dúas crepes saladas, unha vai rechea de unha mezcla de setas, cebola e nata, e a outra vai unha cebola con verduriñas e con salsa de soya, para darlle un toque diferente. Bueno, gósteme moita a presentación, ademais unha fillón a cousa tan típica, supeches darlle unha voltiña para presentala de outra maneira. A verdade que visualmente o prato gustanos moito. A filloa está un pouquinho gorda, así que é verdade que para facer un recheo non é tan importante, non ten que ir tan finiña como cando comemos unhas filloas solas, pero quedouche unha miguiña gorda. E os recheos están ben, pero este, o dos cogumeros, que me usaste un poquinho a cebola... Sí, pasouse, me induceu outra vez, deu-me unha mala pasada. Pois notase, sobre todo, en que chamarga un poquinho o recheo. Sí, xa sei. E teñoche que decir que a presentación das dúas encántame. Vale, alegrome, graciñas. Porque a dos cornetes creo que hasta xa vou a copiar eu. Vamos a ver como está a 12. Que nos fixeches nas 12? Contenos un pouco. Pois na 12 montei un pouco de nata con un pouco de azucre, logo saltei un pouco de melocotón con un pouco de almíbar e intentei flambealo, bueno, reducí un pouco de brandy con él. E logo co resto do melocotón e o almíbar que tiña, o que fixen foi unha salsa para acompañar tamén de melocotón. A presentación che te dixen que boa, pero dentro ten un defecto, é que non che ligou ben a nata. Porque se conoce que lle botaches o melocotón cando estaba quente... E baixou. E baixouse. Entón está un poquinho líquida. Os nervios do momento. Os nervios. De todas formas, está boa. Moitas gracias. Pode levar o plato. Gracias, Alberto. A vos. Tiña que estirar o melocotón na bandeixa para que lle enfriara e non lle estragara a nata montada. Abel, achégame o teu plato.
Bueno, contame así un poquinho que fixetes aquí. Pois as dúas filloas saladas, unha é con lacunha e con grelos, e depois con un pouquinho queixo de arzúa, e outra é con pollo ao curry. E a dulce, pois, con a crema pastelera. Bueno, vamos a probar as saladas. De entrada xa te digo que a presentación cusicusa. Porque fixeches, ademais, un plato tan pequeniño para unhas filloas tan grandes. E despois, ao mesmo tempo, a masa quedouche un pouquiño cruda. De todas formas, vamos a vela, eso é de vista. Ora, comela que se cadra, digo che que está cañón. Vamos a ver. O recheo está moi bo. Gústame moito. Agora vou che probar a outra. Dime, como está? Tamén está rica de curry. Grelos, lacón, filloas, queixo... Boa combinación e máis galega imposible. Vos recheos. Os recheos están ricos los dous. Tanto do curry como do grelos. Imos ca doce. E a doce... Vamos a ver. Así a presentación da doce. Cotrilla. Eu non lle atopo a crema. É que estaba buscando. Aquí ten unha boquinha. Casi non se lle nota, non? Non a recheaxe, prácticamente. Sí, botei pouca porque non estaba un poquinho líquida e... Igual botei pouca. Sí, neste bocado parece tal cual unha filloa... Unha filloa sin máis. Sí, se colles un poquinho polo medio benche ese pequeno toque da crema pastelera, pero a maioría da filloa parece unha filloa sin máis. A crema pastelera onde a colles aquí no medio está boa. Ten bo sabor, unha mágoa, o mellor non rechealo un poquinho máis. Pero bueno, do sabor está che bastante ben. Moi ben, podes coller os pratos, gracias a ves. Se non sei que leva a crema, penso que está baleira. Non sei se xa tedes unha decisión tomada ou precisades un tempo para meditala. No, falaremos un pouquinho porque eran tres filloas, creo que un fixo unhas filloas mellor e outro as outras, así que imos ver. Temos que deliberar porque temos que pensarlo moito antes de dar un veredito. Moi ben. Pois nada. E vos que como vistes a primeira valoración do xurado? Bueno, a verdade é que creo que valoraron bastante correctamente, sabes? O defecto do meu plato da primeira filloa era que a cebola se me había pasado por o problema de inducción que mandou. E bueno, eu creo que no resto creo que estaba todo bastante ben. Estou moi contento coa valoración do xurado, porque eu creo que foron benévolos conmigo, porque a cebola estaba un pouco quemada e daba un pouco de amargor, non creo que lle gustara moito. Abel, ti que pensas do que che dixeron? Eu tamén estou de acordo, foi o efecto sorpresa que me puxe un pouquinho nervioso ca filloa dulce, pero bueno, a valoración do xurado pareceume a idónea. Dixeronme todo correcto e, bueno, pois asimilo que fallei. Moi ben, Abel, mi amor, gracias por venir. A ver que nos dio o noso xurado. Están tomando tempo. Sí, xa... Témolo listo xa. Xa tedes unha decisión? Pois sí. Bueno, foi unha decisión complicada. É verdade que hoxe foi fundamental este factor sorpresa que vos dixemos no medio da prova para decidir o gañador de hoxe. E o gañador desta final de Desafío nos Fogóns é... Alberto. Alberto. Non a boa, campeón. Gañamos, ao final roubamos. Non a boa, ao final conseguimos, fixéxeme caso. É o que me dixeste. E gañamos, e volves para a semana que ven 1000 euros, e a semana que ven. A ver, é un placer terte aquí. Por min quedas, pero hai que quedar con un, neste caso, Alberto, levas para casa un lote de produtos de Petramora, vale? Máis os 1000 euros da semana pasada. Efectivamente, que veñen ben para esta temporadinha.